Imos voar ben alto grazas a Manuel. Con el ímonos meter de cheo no mundo do aeromodelismo, unha afección que segue viva grazas a unha máxima impepinable. Por desgracia, todo o mundo estrellamos avións. Pero bueno, mellor intentamos non estrellalo. Imoslles presentar a alguén que, pese a non ter alas, é quen de voar. Alguén que ama tanto pasar o seu tempo construindo enxeños coas mans, como estar aos mandos das súas creacións. Hola, son Manuel e son aeromodelista. O que ven aí abaixo ben podería ser o aeroporto de Ourense, pero non o é. O certo é que aquí poden chegar avións, pero pequenos, xa que en realidade estamos no Club de Aeromodelismo da cidade das Burgas. Club que leva funcionando dende o ano 1987. A día de hoxe, malia ser unha afección que tivo o seu maior auxe en décadas pasadas, o club conta cun bo número de socios que seguen facendo deste lugar un bonito espazo de lecer e tamén de encontro. Hoxe, un dos seus membros, o noso Manuel, vai ser o noso anfitrión neste mundo cheo de matices, curiosidades e, sobre todo, diversión de altos voos. Mentres o noso auténtico Manuel prepara os avións que vai voar hoxe, imos coñecer como esta afección entrou nela e xa non puido sair. Pois mira, desde pequeno sempre me gustaron moitísimo os avións, o aeromodelismo, acórdome que iba a Corte Inglés, mirar o que había, o que non e tal. E entón, cando cheguei aquí con 20 e pico anos e vin que existía isto aquí, pois informeime, e gracias á xente que estaba aquí xa volando, animárome, comprei un aeromodelo, e viñome para aquí e empecé, e aprendín, e desde aquelas, pois levamos aquí metidos 30 e pico anos. Estamos no campo no Club Aeromodelismo Ourense, CAO, no campo de Santa Mariña, que é aquí en Ourense, e é un club que leva máis de 40 anos xa funcionando, e onde vimos os ourensanos e xente de outras provincias tamén, pois a disfrutar do noso hobby. E aquí é onde podemos volar. Tú nun sitio público tendrías que pedir uns permisos especiales, dar de alta, que vaya, bueno, uns requisitos que hoxe é moi difícil conseguilo. O club chegou a ter uns 60 socios, 60 e pico, hoxe somos 40 socios. Está indo un pouquiño a menos, parece que as novas xeracións non veñen con forza, non lle gusta tanto isto de construir, de romper, de volver a arreglar, de tal, pero bueno, vamos subsistindo, de momento vamos subsistindo. A media de edad sí que é un pouquiño alta, pois aquí estamos nunha media de edad aproximadamente de 48-50 anos. Isto é un deporte, isto, ainda que parece que o bonito é vir aquí e volar un avión, no, o que che ten que gustar realmente é construir, o que che ten que gustar é diseñar, e o que che ten que gustar é dicir, bueno, pois ocurriuseme que ten que volar este modelo, é faelo na casa, ter material na casa, e diseñalo, e construílo, e volalo. E iso é o que nos chama, o sea, de cada hora que pasamos aquí, a mellor pasamos 30 na casa, construindo, arreglando, reparando e facendo modelos novos. No pueblo chámame o que arregla todo. E os que estamos aquí creo que somos todos igual. Se entras en cualquier garaxe, verás que hai un torno, unha fresadora, unha impresora 3D, ferramenta de toda clase, o sea, somos todos un pouquiño locos por o bricolaje. Pois este é un avión, unha maqueta que intenta imitar un pouco a un Bristol Scout, que é un avión francés da época da Primeira Guerra Mundial, un biplano, como podemos ver, e está forrado, pois os avións poden estar forrados ou en plástico, como este que teño detrás, ou en tela. Este está forrado en tela para imitar un pouquiño máis a tela en que van forrados os avións reales. Este avión, pois o mismo, ten un ano de traballo. É un avión que, bueno, que ten xa moitos anos, foi dos primeiros que fixen e devino fer para lá fai 25 anos ou por aí, pero, bueno, de momento está enteiro. O avión, principalmente, o que teñen todos en común é, temos, por un lado, os alerós. Os alerós, que son estas partes móviles que temos aquí, este leva, lógicamente, arriba e abaixo, porque ten dúas alas, son os que se encargan de faer o movimento do avión de alabear hacia un lado ou hacia outro. Despois temos o estabilizador, que é esta parte de atrás, que é o que se encarga de que o avión suba e baixe. E o timón, que tamén é un mando que fai girar o avión, pero en vez de faelo girar alabeando, faino girar de cola. E logo, pois, temos o motor, batería, o receptor da radio e toda a parte electrónica. Esas son as partes principales que leva un avión.
Este é ben fermoso, Manuel, non lle falta detalle. Nuns minutos volveremos onde o noso protagonista para coñecer a outra maravilla que trouxo con el. Queren a ver voar? Pois iso será nun cacho co noso auténtico aeromodelista. Regresamos ao Club de Aeromodelismo de Ourense. Este é un lugar no que abunda a paixón de todos os seus socios por facer eles mesmos as naves e, por suposto, poñelas a voar para sucar os aires ourensáns como a eles lles gusta facer. Hoxe estamos coñecendo a Manuel, un dos 40 membros que hoxe quedan no club. Viñamos de coñecer un dos modelos que trouxo con el, un Bristol Scout, un avión de recoñecemento da Primeira Guerra Mundial. Imos ver agora que outra maravilla feita polas súas mans trouxo para voar hoxe. Bueno, a diferencia do que tiñamos antes, que era unha maqueta, ahora temos un avión acrobático. Son avións xa específicos para facer maniobras extremas no aire. Un non comeza pilotando isto. Son máis complicados de volar, lógicamente, e son un poquinho máis extremos. Isto é que o mando, a emisora, ca que manejamos o avión. O máis básico dunha emisora son os dous sticks. Despois ten un montón de botóns, pero xa son para funcións especiales, pero o que ten que ter son os dous sticks. Eu, por exemplo, volo o gas na mão izquierda, arriba ou abaixo, para acelerar ou quitar gas. Sinta que o gas, lógicamente, non o vemos porque é un servo que move o carburador do motor, este de gasolina, pero aquí temos alerós. A profundidade, que o avión suba e baixe, e o timón, que é para que o avión gire de cola. Estos son os movimentos que todas as emisoras teñen que ter para controlar un avión. Este avión, por exemplo, pode andar ao redor dos 1.500 euros, aproximadamente. Hai avións moito máis baratos e hai non moito máis caros tamén. Pero, por desgracia, todo o mundo estrellamos avións. Son máis os que se estrellan que os que quedan sanos. Pero bueno, normalmente cando estrellas un avión aproveitas electrónica, aproveitas motor e o avión, dependendo do golpe, pois o reparas ou compras outro avión e lle metes a electrónica. Pero bueno, mellor intentamos non estrellalo. Inténtase, iso é verdade, pero ás veces os accidentes ocorren. E senón que llo digan a Juan. Iso doeu. O piloto humano, o que ven sendo Juan, vai polo seu propio pé. O que está dentro do avión xa non sei eu. El piloto perdió las gafas. Porque el que está en tierra las lleva, pero el que va adentro perdió las gafas. É verdade, perdeu as lentes. E por riba quedoulle cara de susto. Non temos caixa negra, pero temos a Juan para explicarnos que aconteceu. Voló el avión solo. Tienen ese capricho por veces, no obedecen lo que uno le dice. Pero bueno, yo creo que ha sido también un poco... Pasé más de un año sin volar y eso se nota, en los dedos sobre todo. Y le tenía cariño, pero hay que jubilarlo. Yo también me jubilé, así que ahora le toca el avión. Palabras dun home experto. O bo humor que non falte. Agardemos que Manuel teña mellor sorte. Todo preparado para a súa engalaxe. Arriba e alá imos. O primeiro de todo é a seguridade. E iso inclúe unha zona exclusiva e específica para o piloto dentro do campo de voo. Bueno, pois, como no vuelo o que prima maiormente sempre é a seguridade, hai unha zona para os pilotos, que é esta, que ten un motivo, que é que tú sempre estás volando hacia a pista, o avión sempre está diante túa, e a xente está por detrás traballando nos seus avións, falando ou vendo os que están volando, e tú nunca vas pasar o avión para a zona deles, por si cae ou pasa cualquier motivo. Ese é o motivo por o que hai unha zona de piloto para volar. Parece que non, pero a estar lexos nun momento que o perdas, despois igual xa non o das situado. Xa o perdiche, xa ten pasado aquí, cando volábamos todos xuntos, de que un seguiu o avión de outro pensando que era o dil, e mientras o dil estrellouse, lógicamente, o sea que tes que estar sempre mirando pel. O voo de Manuel progresa adecuadamente. Queren ver o noso amigo e o seu avión de acrobacias?
Pois iso será a volta no Club de Aeromodelismo de Ourense. Volta no Club de Aeromodelismo de Ourense. Viñamos de ver como Manuel engalaba con éxito o seu avión especial para acrobacias. Imos ver do que é quen de facer con el. Bueno, vamos a enseñar algunha maniobra das máis básicas que temos que aprendemos ao principio no hobby, como pode ser, por exemplo, o tonel, en donde vedes que o avión gira sobre o seu eixe longitudinal do fuselaje. Podemos fer un solo ou fer varios seguidos. O grado de dificultade e peligrosidade moi baixa, porque se o faz con altura é sempre unha maniobra que pode salir dela ben, non hai problema. A única dificultade que ten é felo ben. Despois temos o cuchillo, que o cuchillo é por o avión, como non me di, como a cuchillo, coas alas perpendiculares ao suelo, e volamos apoiados no timón e controlando que o avión non se poña direito, que vole todo o rato a cuchillo. Outra maniobra que podemos fer así astora que non é moi complicada, pois é unha barrena. A barrena é subimos o avión a bastante altura e logo pois empezamos a baixar fendo giros sobre o eixe longitudinal do avión seguidos, como se entrara en barrena. A dificultad que ten é non quentarte, porque hai veces que che gusta sacala moi cerca do suelo e a veces non che dá tempo despois a sacala e espétalo contra o suelo ou contra o chan. Entón, o principal é saber cando finalizar a barrena e estabilizar o avión. Bueno, pois ahora ven aterrizar o avión, que inda que parece fácil, porque diste, bueno, valo baixando e tal, tocas e listo. Pois non, realmente é unha das maniobras máis complicadas, porque depende moito do avión, do vento, e é a maniobra que faz moi perto ao chan, entón é das donde máis podes romper os avións, e é a máis difícil cando estás aprendendo a realizar. Realmente, cando aterrizas o avión, é cando te bautizas como piloto. Atención, que aí baixa! Non desabrochen os cintos, que tocamos terra e... Conseguido! Sí, señor! Aquí hai piloto! No club, tal e como xa nos contou Manuel, a media de idade anda polos 50 anos. Seguimos ao interior do local social, temos a excepción. Ese piloto novo é Vicente, que está a practicar cun sistema do que non gozaban os pilotos doutras épocas e que axuda moito a non estragar despois o avión na pista, como ben sabe Gonzalo, o pai do rapaz. Pois nada, este é o meu fillo, está aquí practicando o voo con un simulador do voo, que fai moitos anos isto non existía, tiñamos que vir a romper as cousas porque non quedaba outra. Pero habendo isto, claro, collese moita máis práctica do que é na realidade. Incluso na realidade a veces é moito máis sinxelo, depende que tipo de modelos e que tipo de avións ou de helicópteros ou calquera modelo que no simulador. Vicente, se algún día te vexo pilotando un avión dos grandes, vou ir ben tranquila. Que ben o faz! Imos ir coñecer a alguén que xa pasou a fase do simulador, pero que aínda así está comezando dentro desta afección tan bonita. El é José, que só leva uns meses aos mandos e aínda ten nervios. Sobre todo cada vez que teño que aterrizar, pero aterrizar hai que aterrizar, non podo lexir. Se che gusta a afición, tes que ir a por todas. Viña de outras aficións tamén, que a min gustame probar de todo, e viñen por aquí unha tarde, vin xente aquí volando e dixen, isto parece que me podía gustar. E si, estáme gustando. Polas semanas escápome un par de tardes, se fai mal tempo vou ás termas, se fai bo tempo veño volar. Teño a semana organizada desta maneira, e claro, respiras aire libre, estás cos amigos, falas, aprendes moito. Hai xente aquí neste club, supoño que noutros tamén, que dedican máis tempo a enseñar aos outros que a volar eles mesmos. Eso comproveino xa o primer día. E así, pois, pasa, así cualquera, pásase moi ben, facemos piña. Ourense está cheo de xente boa, iso é verdade. E velaí ven a aterraxe. Momento crítico para José e... conseguido! Nuns minutiños volveremos ao aeroclub pro último voo do día. Queren ver voar o Bristol Scout de Manuel?
nunha carreiriña de can estamos con el. De volta no Aeroclub de Ourense. Lucio Sol e os socios están gozando dunha xornada perfecta para o seu hobby favorito no mundo. Facer voar os avións que eles fabrican en horas e horas de auténtica diversión. E algún deles ben equipado, como é o caso de José Antonio, que trae de todo. Bueno, traigo pois un pouquiño de todo. Traigo pois aquí un Yak 130, unha turbina de 70 milímetros. Pues traigo máis un dron, un Avatar de DJI. Traigo aquí pois, un helicóptero pequeniño, un M2. Teño este incluso de feito para estrenar. Hai que o probar tamén para olvidarse algo do traballo, para liberar un pouquiño a mente do estrés de día a día e dedicarte un pouquiño pois, ao que che gusta, entre outras cousas. Iso é ben importante, José Antonio, claro que sí. O que tamén anda o mesmo é o noso Manuel. Vexamos que trae entre mans. Pois nada, vamos a intentar encender ahora o biplano. Este vai nos dar un poquinho de traballo porque leva moito tempo sin encender, leva 6 ou 7 anos sin encender. Entón, pois, a ver se arranca ben e se o motor vai ben, pois despois botarémolo ao aire tamén, a ver que pasa. Ben, pois a ver se arranca. Arrancar parece que arrancou. Agora hai que poñelo a punto. Como xa nos contou Manuel, esta maqueta corresponde a un Bristol Scout, avión de recoñecemento da Primeira Guerra Mundial. O Bristol é un dos primeiros avións que fixo Manuel xa hai máis de 25 anos e, sen dúbida, é unha das súas xoias da coroa. Convén preparalo ben antes de voar, para que os sustos de habelos sexan en terra. O que solemos mirar, pois, é primeiro que os servos, as varillas, varillaje, todo eso este máis ou menos todo ben conectado. Un servo é un aparatiño pequeno que vai conectado a un receptor e tú, cando lle das ao mando da emisora, ese servo móvese. E cando se move, pois move unhos dos das superficies de mando do avión. Comprobamos as baterías que estén en perfecto estado, que hayan cargado ben, que teñan a carga óptima e logo ven a proba do motor, porque nos motores a estar moito tempo parado suelen acumular aceite e tal para ver que o motor responde ben, que ralentiza ben e que sube ben de voltas. Entón fais unha proba un pouco xeral para volar antes de volar. E despois comprobamos movimentos, que os aleróns cos diferentes mandos se movan ben e que non haxa nada pois medio solto, floxo ou algo así. Bueno, o meu leva moito tempo, agora mesmo estou preparado para volar. En cuanto baixe un pouquiño aire, pois vai arriba e que sea o que Dios queira. Chegou o momento. Todo preparado para a engalaxe do Bristol. Hai anos que o espazo aéreo ourensán non ve esa pequena xoia sucar o aire. Collemos pista e... alá imos! Cuidado que te vas! Mima! Bueno, o despegue foi un pouquiño apurado porque foise un pouquiño de lado, pero levantou ben. Para ser o primeiro vuelo con este motor está respondendo ben. A verdad que estou collendo a seguridade sin problema. Cada avión ten o seu punto, e cada avión hai que conocelo arriba. Este é o máis divertido que ten porque é un avión perezoso, é un avión, as maquetas son un pouco perezosas. O divertido é velo no aire, porque é un avión bonito, é un avión que pode volar bastante lento, que simula un avión moi antigo que ao velo pois, que queda moi bonito velo trazar no aire. Pois así, vendo a Manuel facer unha das cousas que máis lle gusta no mundo, é como nos imos despedir do noso amigo. Un home que sabe ben que a súa vida é mellor sendo aeromodelista. Temos moitas boas experiencias. A parte de estar aquí, pois, bueno, vamos aos outros clubs, conocemos xente de outras provincias, despois chamámonos por teléfono, bueno, que probamos, contámonos cousas que probamos de novo, cousas que podemos faer, na casiña empezamos a cada unha nas súas máquinas a facer cousiñas. Os traballos manuales é unha das cousas máis bonitas que hai, o podelo faer tú, o poder reparar tú e conseguir despois que eso voe, algo que fas tú, podelo faer funcionar, e dá unha gratificación moi grande, matas moito tempo e valeche para a vida real moitísimo, porque o que manitas para isto é manitas para o resto das cousas tamén. Bueno, espero que vos gustara este día que hemos pasado aquí intentando vos explicar como funciona o noso hobby. E animo vos a todos a que veñades conocelo en persona, falai con cualquier persona dos que estamos por aquí, vos contaremos e vos animaremos e vos deixaremos probar algún modelo para que vos metades no hobby. Moitas gracias, un saludo. Moitas grazas a ti, Manuel. Que sigas voando ben alto. E
despedímonos hoxe nos auténticos, tendo grazas a Manuel e o seu hobby unha perspectiva distinta do mundo. Os eléctricos, sí, os eléctricos cando olles xa che pegou.